E agora vai subir aquí ao estrado Mito Fernández Obanza, porque ten que entregar o premio Boas Prácticas Guiadas a Concha Sánchez. Lo llevo para eso. Vale, gracias. Bueno, vamos para allá. Lo han puesto difícil los anteriores, la verdad. Pero bueno. Bueno, en primer lugar, querido y distinguido público, este saludo se puede dar aquí sin mentir. Entonces, quería en primer lugar ponderar el hecho del proyecto Máscaras. La vez anterior, cuando fui yo premiado, ya lo dije, y realmente esto me impresionó. El hecho de que un proyecto tan sencillo y tan feliz como el que nos obliga a buscar agentes singulares, agentes que han incluido en su proyecto vital la fraternidad, pudiera acercarnos a la gente, comprender el ámbito en el que nos movemos. Es un proyecto, además, que concebimos como un proyecto de justicia. Es decir, pocas veces son ponderadas exactamente las personas que se dedican a lo que habéis estado diciendo, la gente que estáis aquí. Es una labor de justicia, realmente el reconocimiento de esas acciones tan positivas para la sociedad. Y es un proyecto también que pondera también lo que podríamos decir la didáctica, es decir, el hacer pública las acciones, los proyectos, las gentes, los sentimientos de las gentes, de tal forma que puedan ser conocidos públicamente y que sean imitables. Indudablemente tenemos un déficit de referentes. Es decir, bueno, a mí siempre me preocupan los jóvenes, ¿no? Entonces los jóvenes pues están empotrados en un horizonte estrechísimo, fundamentalmente cargado de violencia, cargado de intransigencia, cargado de ignorancia. Referentes como realmente aquí se ponen de manifiesto, suponen realmente un horizonte distinto, algo absolutamente necesario, que tendría que tener una difusión grandísima. Bueno, al tema que nos ocupa es el siguiente. Voy a pasar la página porque tengo un brazo un poquito tal, pero bueno. Bueno, para la gente que desde hace, como decía la otra compañera, de hace poco, decía, bueno, no sé cómo decía hace poco, hace 40 años, hace muchísimo, pero bueno, hace poco. Desde hace unos 40 años hemos transitado por lo que podríamos decir el mundo de la solidaridad de la ciudad de La Coruña. Tenemos que decir que hemos coincidido en múltiples ocasiones con personas que, fruto de una decisión vital, personal, han incluido seriamente la fraternidad en su proyecto de vida. Una persona que hemos encontrado en todos los sitios, es decir, hemos recorrido todas las asociaciones, hemos interactuado con muchas asociaciones de la ciudad de La Coruña. Y en muchas de esas asociaciones hemos encontrado a una persona siempre que ha llegado a ser un referente para nosotros. En el sentido es que una persona que se ha vivido en muchas actividades positivas, sociales de esta ciudad y que ha asumido su responsabilidad en el ámbito que le ha tocado
fundamentalmente realizando un trabajo de refuerzo interno de la asociación. Bueno, en definitiva, queríamos presentar a una persona en la que, mires donde mires, dentro del ámbito solidario de la ciudad de La Coruña, siempre encuentras a Concha. Siempre hemos encontrado a Concha en muchísimos aspectos y en muchísimos trabajos. En este momento tenemos también la suerte de que Concha colabora con nosotros, siempre con la misma paciencia, con el mismo rigor, con el mismo cariño, con la misma capacidad para intentar, dentro del colectivo que formamos la ONG Ecodesarrollo Gaia, intentar tirar para adelante con nuestras actividades. Entonces, nosotros, por ese hecho, por su permanente ubicuidad, por estar en todos los lados altruistamente, apoyando, ayudando, echando una mano permanentemente, pues queríamos proponer a Concha Sánchez como persona destacada por sus buenas prácticas. Entonces, eso es nuestra propuesta. Está aquí Concha, le agradecemos sinceramente el hecho de que haya dedicado miles de horas de su vida a trabajar con toda la gente que ha trabajado por la solidaridad en la ciudad de La Coruña, y en este caso también con nosotros. Muchas gracias. Grazas, Mito. Hola. Vou leer porque si non me disperso. Eu tamén quería agradecer en primeiro lugar a Mito por propoñerme, que en menudo lío me meteu. E en segundo lugar o proxecto Máscaras, que para min era descoñecido hasta agora, o sinto moitísimo, pero é un gran descubrimento, a verdade, que o feito de que traballedes para que a xente que traballa no ambiente social sexa recoñecida, me parece extraordinario nestes tempos. O sea que moitísimas grazas de corazón. Grazas tamén á miña familia que anda por aí, a familia afectiva, que sodes moitos e moitas dos que estades aquí. E gracias ás compañeiras e compañeiros de ONGs, organizacións nas que participei e sigo implicada. Realmente son esta xente as que me manteñen en min a convicción viva de que outro mundo é posible. Este premio é tan delas como o meu, quer dicir que eu estou aquí, pero podría ser calquera desas persoas as que me estou neste momento acordando, non? E que todos coñecemos. E todas, grazas a todos os que estades aquí. Pois dado que Mito me propuxo, porque levo moitos anos de activismo social, máis de 40, máis de 50, pois aproveitei para botar a vista atrás, non? Entón, como empecé eu no activismo? Pois empecé, como todo mundo, gracias a que conocín a unhas chavalas, cando eu estaba acabando o bacharelato, conocín unhas chavalas que me invitaron a participar nunha reunión nun local que había por aí, pola plaza de cara a Ciudad de Lugo, pola avenida Finisterre. E resulta que eso era unha organización que se chamaba, en aquel momento, Vanguardia Obrera, que digamos que estaba auspiciada polos jesuítas, igual que había outras organizacións que se chamaban AJOC. Isto parece el cuento de la abuela Cebolleta, verdad? La JOC, a OAP e moitas outras organizacións
que nacimos debaixo do paraguas de organizacións religiosas na súa vertente social. Nós tiñamos unha... Realmente nos enseñaron a camiñar coa xente, coas persoas, nos enseñaron a ser mínimamente mirar pola xustiza. Había un lema que era ver, xulgar e actuar. O sea que non vale con ver as cousas e quedar separados, senón que según as vexas e según a túa conciencia tes que actuar. Entón, esa, digamos que foi ao longo do tempo, un dos principios. Logo, eso enriqueceuse moito con outras historias, organizacións e militancias, non? Entón, dende a vanguardia obrera daqueles anos 70, sempre se nos animou a comprometernos coa xusticia social. Logo, en ese mismo paraguas do movimento cristián galego, apareceu tamén a revista Irimia, coa que sempre colaboramos desde o comezo e que ainda sigue facéndose. Como non todo de militancia e tal, eu acordeime de que, bueno, a vida é moito máis amplia que as militancias e que as cousas sociais e tal. E digo eu, e eu que facía ademais, non? Pois a min gustame moito, sempre me gustou moito a música, non? Entonces, cal era a banda sonora dos anos 70 miña daquela, non? Pois eran os Beatles, os Rolling Stone, os Bravos, os Brincos, o Dúo Dinámico, Cecilia, non sei se vos acordades de Cecilia, aquela rapaza que cantaba, que morreu nun accidente, que cantaba genial. Bueno, pois toda esa música, gracias á música, se nos fai moito máis levadeira a vida, non? E as cousas máis, digamos así, máis dramáticas, non? Logo, polos anos 80, conocín a un grupo precioso ecoloxista que nos chamábamos Natureza. E seguimos véndonos e sendo amigos. A organización desapareceu xa hai tempo, pero realmente o pouso quedou, non? E entón, máis adiante, eu tuve que cambiarme de casa e me fun a vivir a Peruleiro, bueno, a Arquitecto Rei Pedreira. E entón, atopei un día pola rúa a unha persona que eu xa coñecía, que se chama Luis Astray, e que me invitou a ir a colaborar en Labañou Solidaria. Algúns de vos, o mellor, vos soan, sobre todo os da zona, non? Labañou Solidaria foi para min unha organización super importante. Bueno, eu estuve 16 anos en Labañou, en esa organización. Con eles fun a Perú. Tuvemos miles de reunións todas as semanas, 2 horas, unha locura. Ademais daquela, as coordinacións eran por teléfono. Nos coordinábamos con o noso compañeiro en Perú, con Sulpicio, a través do teléfono. Bueno, unha cousa moi traballosa, non? Foi unha organización que tivo moita importancia para min, e eu creo que tamén en Perú tuvo a súa importancia, en Vilcabamba. Tiñamos varios sectores nos que traballábamos, non? Que era o desenvolvemento comunitario, o sector agropecuario, a educación, o turismo sostible, microcréditos, comercio xusto. Bueno, era un paridero de ideas, había moitísima materia gris en esa organización. E, bueno, seguimos con la banda sonora, entrou de cheo en esa época o jazz na miña vida, e, bueno, seguiu tamén, por suposto, polos 90 e polos 80, Joan Baez, Bob Dylan, pois eu que sei, e dos nosos, pois Os Secretos, Radio Futuro, digo nosos porque son de máis cerca, non? E a música clásica tamén. E despois,
cando cerramos Lavañou Solidaria, pois, bueno, eu fui a Perú no ano 2003, porque tiñamos en esa organización o costume de que cada ano fora unha persoa nova da organización que nunca estivera ali para que vira in situ o proxecto, non? Para que conocera a xente de ali e tal. E foi moi importante estar ali, foi como un cambio de chip, non? Dicindo, jova, temos unha cantidade de consumismo aquí, de cousas que non son necesarias, e ali carecese de moitísimas cousas, é dicir, que o mundo está moi mal repartido. Bueno, cando pechou Lavañou Solidaria, bueno, e eu despois anduve buscando un sitio onde poder botar unha man. E de repente, pois, non de repente, pero bueno, fun a Gaia. E estuve por ali dando tumbos hasta que atopei un sitio, un traballo, digamos, dentro da organización que eu podía facer e que fora útil mínimamente. E ali sigo. Pois temos, bueno, así, se Lavañou Solidaria era unha organización preciosa, e co Desarrollo Gaia teño que decir que tamén. É dicir, eso digo para que me suba o sueldo. Tuve a sorte, temos unha escola en Yoff, que é un barrio de Dakar, en Senegal, e Yoff é un lugar onde están as casas construídas sobre a area do mar, da praia. É un barrio de color beige, a cor da area, non? A cor dos bloques cos que se construen os edificios onde vive a xente, non? Moitas sen acceso a agua potable. Teñen que ir ás fontes que hai repartidas polo barrio, non? E cada ano Gaia organiza expedicións de médicos, enfermeras, oftalmólogos, oftalmólogas, cursos sobre buceo, paneis solares, bueno, tamén hai unha actividade frenética. E para min, o ano que terminou a pandemia, como aínda non empezaran a ir os médicos, pois había sitio, eles tiñan que ir, e entón había habitacións libres, porque a escola de Lavañou é unha escola de nenos e nenas, pequeniños, pero tamén é unha escola onde as adolescentes que acaban a primaria dos estudios, que non teñen futuro ali, nin nada que facer, non teñen traballo, pois poden ir ali, pois aprender a coser, pois a facer un deporte que ali é tipo judo, que non sei como lles chaman ali, é, digamos, que unha especie de centro cívico, bueno, con moitísimas actividades. E foi unha maravilla conocer as profesoras, porque son todas locales dali, e todo o que se fai ali. E é unha escola que por fora é igual que todo o barrio, pero por dentro é un paraíso, porque ali hai sombra, hai todo pintado de blanco e azul, como Coruña, como as camisetas das compañeiras. É moi alegre. E, bueno, para min é como un oasis dentro do barrio, non? E que fai unha labor moi bonita. Gústame casi máis a labor que fan ali que a que facemos, bueno, que facemos nós, a que fan eles é maravillosa. Bueno, pois xa vos contei, non? E espero que non vos cansarades moito, e moitísimas gracias polo premio outra vez, gracias a Mito por propoñerme, nada máis.